Para min que Alfred debe de estar a chegar. Espero que lle fose ben na cita con Alfreda. Sei que ian dar un paseo pola beira do lago. Non creo que saíse nada mal. Dite que Alfred se pon moi nervioso cando ve a Alfreda. Ao mellor botou na auga sen querer. Imagina o chistoso que sería iso. Hola, Alfred. Que tal a cita? Maravillosa e espantosa ao tempo. E logo, que pasou? Pois que íamos de paseo pola beira do lago contemplando os peixes, as árbores e esas cousas, e vai ela e pídeme para saírmos outra vez. E non che parece estupendo? Parecer parece. O problema é que quere que vayamos a un baile. Mellor aínda, unha cita con baile. Xa, pero é que eu non sei bailar. Díxenlle que non podía ir con ela ao baile e levou un desgusto. Como lle dixeches iso, Alfred? Volve agora mesmo ao pé dela e dille que vas encantado ao baile. É que non sei bailar. A ver que fago eu nun baile sen saber bailar. Non te preocupes, Alfred. Sonche unha bailarina de escache e rumba. Non tiña nin idea. E logo dende cando sabes bailar, Olga? Hai moitas cousas de min que ti non sabes, Milo. Atentos os dous. Ala, non imaginaba que soubeses bailar tan ben. És unha xoia, Olga. Serás quen de aprenderme en 2 horas. Só temos 2 horas. Pois haberá que empezar xa. Eu levo 5 anos a practicar, pero vouche aprender os pasos elementais para que quedes como un gran bailarín. Eu tamén quero bailar con Bosco. Pois ben, Milo, pero non estorbes. O fundamental é que aprenda Alfred. Alfred, sabes que tipo de música van poñer esta noite? Pois non o sei. Iso ten importancia. Claro, ten moitísima. Eu podoche aprender uns pasos clásicos, pero se poñen jazz ou pop non se van servir. Entón, que facemos? A onde ides pola noite? Díxome que viña tocar unha orquestra de fora da cidade. Pois sendo unha orquestra de fora, ha de tocar as típicas pezas de música pop, de maneira que che vou ensinar uns pasos nese estilo. O máis importante é que soe o que soe, ti bailes estes pasos. É o que fago, Olga. Ti procura imitar o que lle aprendo a Alfred. Se das feito, claro. Vou dar os 4 primeiros pasos seguidos para que vexades como é a cousa. Despois, apréndoches un por un. Parece complicado, pero vou intentar facelo o mellor que saiba. É ben doado. Paso 1, paso 2, paso 3 e paso 4. Agora proba ti a ver. Estupendo, Alfred. Son os pasos máis básicos, pero por algo se empeza. Agora proba a facer estoutros 4. Eu non é por interromper nin nada diso, pero non era mellor probar a facer os pasos con música? Primeiro intentámolos facer así, e despois xa probaremos a facelos con música. Entendido, profesora. Agora ímolos repetir un por un. Paso número 5, paso 6, paso 7 e paso 8. 5, 6, 7, 8. Paréceme que xa o collín. Agora tes que facelos 8 seguidos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. ¡Que ben! Repíteos outra vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. E volvemos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Aí está, moi ben. Agora ti, Milo, síguenos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Non o podo creer, eu sei bailar tamén. Mira, Olga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Biches, e vou no repetir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Que maravilla! Moi ben, agora que xa sabedes os primeiros pasos de baile, é hora de poñer música. Alfred, con eses pasos de baile podes bailar todo o que queiras. Son moi sinxelos e así polo menos non falo ridículo. É isto? Tedes unha festa e non nos avisades? Xuntádevos ao grupo. Estamos a ensaiar uns pasos de baile para a cita que ten Alfred hoxe pola noite. Que vos parece? Darede seguido o noso ritmo? Sí, isto é facilísimo. Eu teño vos moito xeito para bailar. Mirade que ben o fago. Eu bailo moitísimo mellor que a ti, xa verás. Quen che dera telo meu xeito. Ba-ba-da-go.